Foi unha xornada especial para eles, coa que querían conmemorar o Día Mundial do Autismo. Este ano, baixo o lema, unha dinámica nova para o autismo. Dende a Asociación Amicos, en colaboración co Concello de Ribeira, programaron un acto no propio Salón de Plenos. Por un día, Rosa, que padece este trastorno, foi a protagonista. Polas súas dificultades para a comunicación oral, empregou un sistema de comunicación alternativo para que todos a puideran entender. Aínda que estaba un pouco nerviosa, pois nunca falara con tanto público, contounos como se sente, os seus gustos, pero tamén tivo a posibilidade de reivindicar os seus dereitos e, de paso, os dos seus compañeiros. Hoxe no Día Mundial do Autismo, os protagonistas somos nós. Para ir necesitamos que unha sociedade, toda a sociedade, tome conciencia, non somos uns bichos raros, e temos os mesmos dereitos. Só pedimos que se respeten, tanto pedir. Dende Amicos destacaron tamén a importancia do acto, co fin de apoiar a todas as persoas que padecen autismo. Nós estamos aquí para apoiar as persoas con autismo e queremos remarcar o que Rosa nos transmiteu. Que as persoas con autismo teñen dificultades na comunicación e na interacción cos demais, así como na flexibilidade dos pensamentos e da conduta, e por iso necesitan o noso apoio. O alcalde, Manuel Ruiz, mostrouse tamén feliz por ter participado no acto. Segundo el, trátase dun día dos que alegran a tarefa municipal, que axuda tamén a visibilizar un problema que non é tal. Visualizar e normalizar o que se ten como un problema, pero eu creo que o único que se ten é unha visión sesgada da realidade. Creo que hoxe Rosa, unha vez máis, pois nos abre os ollos ao que debe ser o tratamento dunha sociedade a algo pois que eu creo que é a esencia da propia sociedade, que somos diferentes. O acto rematou no exterior, na Praza do Concello, cunha foto de familia coas autoridades e todos os usuarios de Amicos para reivindicar unha sociedade máis accesible para todos.